Ola a todas e a todos máis unha vez. Vou un bocado con un atraso porque teño moitas cousas por aí para facer e non dou para máis. Estou co concurso público e á volta que nem tive tempo a preparar. Estou co traballo de escola de idiomas, co doutoramento, un libro que vai sair agora dentro de unha semana, máis ou menos, e pronto, bastante complicado gravar vídeos para esta plataforma sen ter tempo para nada. En fin, ben, na Semana da Lingua Portuguesa preparei unha presentación para unha das mesas, mas finalmente, como non me tiñan dito como ia ser, a mesa era sobre tradución e digamos, a influencia, non? A recesión literaria da literatura portuguesa, no caso específico da Galiza, que é pois, o caso meu específico. As outras persoas falaran sobre a recesión literaria noutros lugares, mas eu falei do caso da Galiza. Infelizmente, cuanto a tradución, os meus coñecimentos son bastante limitados e, por tanto, coloquei algunhas questões, algúns nomes de algunhas editoras, etc. E, sobre todo, a questón do noso sistema literario e como é que está a funcionar o asunto. Ben, colocarei aquí na descripción do vídeo a ligazón para esta intervención miña dentro desas xornadas de palestras e demais. Ben, eu tiña preparada unha pequena presentación para que persoas de fora da Galiza e mesmo algunhas de dentro da Galiza, se elas non souberen, pois colocar certas ideas, certas cuestións básicas para coñecermos pois a nosa literatura, a literatura galega e se existe esa conexión con Portugal, non é? Ben, e, por tanto, comezo aquí sen máis demora. Primeiramente coloquei en principio a localización da Galiza, porque há persoas pois, de outros países, do Brasil ou de algún país africano, de Mozambique e tudo máis, que non sabían ou non poderían saber, posiblemente, onde é a Galiza, porque non há pois, un ensino que cubra esta necesidade, porque, non sei, pode que algunhas persoas non consideren necesario falar da Galiza. Mas eu estou aquí para lembrar e para comunicar que é a Galiza, que foi, e de paso pois, podemos falar de que podería ser. Ben, en principio coloquei a idea de que somos unha nación histórica, facemos parte do Estado español, infelizmente, e infelizmente tamén dividirán a nosa terra en 4 provincias. Antigamente, mesmo tiñan sido 7. Pasamos por varias divisións territoriais, mas se alguén quiser ter máis información sobre isto, recomendo o libro do Barbosa, que xa comentei en vídeos anteriores. Botai un ollo aos vídeos anteriores. Ben, capital Santiago de Compostela, coloco aí as datas de cando foi reino, que polo que se pode ver perfectamente, 1833 até o século XIX, aínda foi reino, mas tiraran o título para ayudar a España, que non é reino nen é nada, é un estado, é un conxunto de... En fin, e pronto, e a nosa lingua é a lingua galega ou portugués da Galiza, se quiser chamar, é a mesma cousa. O importante é o que é. Ben, vamos ver dentro da nosa historia a importancia da literatura portuguesa, non é? Aquí temos algunhas ideas, non? A Galequia nace no século IX e temos o latín, que traseran os romanos, e algunhas linguas de substrato, linguas que dispersas polo noso territorio deran pois unha chega a ese conxunto final, a esa mistura que se vai formar aí e que posteriormente será chamado de
galego-portugués ou galego-portugués. Ben, e isto podese ver en topónimos, falan, por exemplo, desa raíz car, de Carballo e todo isto, que dicían que, pois, car significa duro, celta, etc. Há diversas explicacións, mas se alguén tiver interese, que bote un ollo nos nosos vídeos tamén sobre toponimia galega, que tamén temos por aí, e se alguén ten algunha petición específica, que non hesite en colocala nos comentarios, porque faremos un vídeo especificamente sobre esas peticións. Ben, temos o documento máis antigo en galego, Pacto de Irmãos Pais, que, como podes ver, aquí tendes unha ligazón para poder aprofundar máis no tema, se tiveres interese, e que non aparece nos libros de texto, porque actualizarse é demasiado complicado, mesmo sabendo que temos esta documentación. Ben, e por último, pois, lírica medieval. Importante mencionarmos a lírica medieval logo desta introdución histórica, porque a lírica medieval é algo que nos conecta, e por iso son chamadas de cantigas galaico-portuguesas, mesmo non existindo Portugal nese momento en que foran escritas. Ben, por tanto, temos unha literatura medieval común a todos nós, a que foi a nosa antiga capital é Braga, portanto Braga non está a fazer parte da actual Galiza, mas foi a capital da Galiza, da Galequia, en algún momento, e debemos comprender, pois, este conxunto. Dividirmos por situación política actual sería, pois, pecarmos de anacrónicos, e non sería o mellor para entendermos o que é a lingua e o que é a historia. Ben, entón, cantigas galaico-portuguesas. Aí tendes unha iluminura a mão dereita, aí na parte inferior, e na parte superior unha cantiga, a cantiga de Mendiño, coñecido poeta, se mal non lembro, de Vigo. E a esquerda, a parte inferior, tendes parte dese documento transcrito, dese documento de Pacto dos Irmãos Pais. E, como digo, na páxina web pactodeirmaus.gal podedes ver iso, e alén diso, un documentario moito interesante que é recomendável. Pronto. Continuamos. Ben, do XV ao XVIII chegan os séculos escuros. É dizer, no caso da Galiza temos ese problema, non? Temos un problema de que, por causa das nosas escollas ao longo da historia, pois recebemos certas punicións que derivan en épocas bastante complicadas para a populación galega e para a nosa lingua. Pois no caso portugués, século XIV-XV, sería unha época en que predominaría da lírica palasiana, e nós perdemos a nobreza e, por tanto, instálase unha nobreza alleia, castellana, na nosa terra, e a nosa lingua deixa de ser unha lingua, a lingua da corte. Por tanto, aquí há unha división entre o que sería un Portugal independente cunha nobreza portuguesa ou galego-portuguesa, porque debemos lembrar que todos eses nobres portugueses eran galegos, na Galequia, derivado, todos somos a mesma familia. Ben, e, por tanto, os portugueses, os galegos do sul, xa independizados, manteñen a lingua. Porén, tamén ceden ante Castela, tomando como referencia, durante esa época que estamos a comentar, 14-15, a literatura castellana, nomeadamente cancioneiros desa época, son tomados como referencia para facer, por exemplo, o cancioneiro xeral, que é de Resende, que 10% dese cancioneiro está en castellano, cuidado. E nese momento é que comeza a haber ese famoso bilingüismo galego-castellano ou portugués-castellano en Portugal, simultaneamente cun bilingüismo que tamén comezaría na Galiza. Mas, no noso caso, coa sustitución das camadas máis altas da sociedade,
deixando deste xeito unha necesidade de mudanza lingüística, pois as persoas de máis baixo status social para subiren tiñan de mudar de lingua ante eses estranxeiros. No caso portugués non é tanto así, é simplesmente pois unha inspiración a nivel literario e aliás nen só porque existen diversas conexóns coas nobresas castellanas na época e con Portugal. E entón o castellano pasa a ser máis unha lingua dentro de Portugal. Os poetas bilingües mesmo acho que podemos falar xa de máis avanzado século mesmo XVI e tudo máis. O Camões tamén bilingüe. Temos anteriormente aí tamén nesa mudanza de século temos Machado de Assis tamén escrevendo en castellano algunha cousa, un dramaturgo moito coñecido e que ten feito moitas obras, acho que eran alrededor de unhas 50 obras, nomeadamente para a nobreza portuguesa durante 3 reinados no mínimo. En fin, que vou continuar co caso da Galiza, que é o que nos atinxe aquí e o que é menos coñecido. Os séculos escuros, un momento moito complicado a nivel político e lingüístico. O galego comeza a ser substituído polo castellano, mas moito devagar, porque a maioría da populación é iletrada e, por tanto, eles continúan a falar entre sí na súa lingua, que é a lingua galega, o galego portugués ou portuguesa. E pronto. Os únicos que falan castellano son os nobres que se instalan. Moitos dos nosos nobres foran asasinados, como pode ser o caso do mariscal Pardo de Sela, entre outros, e outros emigraran para Portugal, foran para Portugal e outros lugares. É dizer, ou eran asasinados ou tiñan de emigrar, ou a outra posibilidade é que fosen para o centro de poder estranxeiro dos castellanos e pois, o que facían, a idea que tiñan nese momento para subjugar, para domar os galegos era que os fillos tiñan os fillos no lugar estranxeiro, no lugar externo, e depois permitíanlles voltar á súa terra de orixe, mas eses fillos foran criados fora e, portanto, non sabían nen os costumes, nen a lingua dos seus pais, etc. É dizer, basicamente sería un sistema como as actuais escolas galegas, non? Onde moitas delas teñen unha maioría de rapaces e raparigas castellano falantes. Entón, cando aparece un galego falante que chega dunha vila ou dunha aldea, este acaba por mudar ao castellano e deixa de falar a súa lingua. Nese caso sería algo similar, mas xa desde crianza, desde que naceran, pois estaban nun lugar estranxeiro, entón nunca ouviran a súa lingua, a non ser que os seus pais já falasen, mas o contexto acaba por facer que perdamos a lingua. En fin, e temos, como dicía, obviamente unha ausencia de codificación lingüística, cousa que non acontece durante estes séculos en Portugal, onde xa comezan a aparecer gramáticos e gramáticas, onde se comeza a falar da codificación da lingua galega ou portuguesa. E aquí deixo un exemplo dun texto escrito neste período tan complicado en galego. É o soneto de Dona Isabel de Castro e Andrade a Don Alonso de Ercilla en 1578, que é o século XVI. Se mal non lembro, unha persoa con certos problemas de demencia colocou, acho que era na Wikipedia, que este texto estaba en portugués. Dificilmente vai estar en portugués este texto, e aliás tentaba colocar as palabras de Carballo Calero de séculos de moito posterior, séculos máis tarde, século XX, como unha forma para dizer que, como Carballo Calero tiña dito que a literatura galega tiña de estar escrita en galego, que iso non era galego.
é ser, entón, pola mesma, as cantigas galego-portuguesas ou galegas ou portuguesas non están escritas en galego, é a mesma idea. Entón, cando há persoas ignorantes a escrever na Wikipedia, iso é unha cousa bastante complicada, que non ten arranxo. E entón, pois, tente cuidado cando visiteis este tipo de webs, porque ao final pode ser perigoso se utilizas esta información en probas ou cosas importantes, de traballos importantes. En fin, continuemos, que o tempo vai pasando rapidamente. Ben, poderíamos dividir en moitas máis partes a nosa literatura, mas non quero criar moitas divisións, e menos para persoas de fora que estexan a ver isto e que poidan ficar atrapalladas. Entón, coloco aí precursores, en primeira metade do 19, e depois xa pasamos ao resurximento, que sería a parte que máis pode interesar realmente, non é? A parte que é máis coñecida e onde aparece un movimento que tentaría restaurar a nosa literatura, entre outras cousas, tamén a nivel político e histórico. E entón aquí temos figuras moito importantes, figuras como pode ser o casal máis do que coñecido de Rosalía de Castro e Manuel Murguía. Xa tiñan falado, mesmo Manuel Murguía, acho que tiña o libro que era Los Precursores, se mal non lembro, que está, debe ser de comezos de século, non lembro agora mesmo se era 1800 e moito ou prácticamente comezos de século, finais do anterior. Mas pronto, o que interesa aquí, por exemplo, temos o discurso de Murguía nos Xogos Florais de Tui, de 1891, e olhai o que pon aquí: o primeiro, o noso idioma, o formoso, o nobre idioma de que outro lado dese río, o Miño, é lingua oficial que serve a máis de 20 millóns de homes e ten unha literatura representada polos nomes gloriosos de Camões e Vieira, de Garrett, de Herculano, o galego, en fin, que nos dá direito a inteira posesión da terra en que fomos nados. Podemos dizer con verdade que nunca pagaremos os nosos irmãos de Portugal, sobre todo, que haxen feito do noso galego un idioma nacional máis afortunado que o provenzal encerrado na súa comarca propia. Non morrerá. Ben, podemos ver que xa as ideas o señor Manuel Murguía conectan coa idea de a unión galega e portuguesa no lingüístico, e tamén há outras en que fala do reintegracionismo como algo cultural. Por tanto, acho que é moito interesante, que deberíamos lembrar isto. Depois, a figura de Rosalía de Castro, de Pondal, de Curros, coñecidos como ese trío das figuras máis importantes do Resurximento, e pois comezan con esta tentativa de escrever en galego, mas como dicía, non temos unha norma. Na Galiza non há norma até o século XX e, por tanto, eles tentan escrever en galego cos únicos coñecimentos que teñen, que son os coñecimentos de lingua castellana. Nen todos eles, porque algúns tamén teñen coñecimentos da nosa lingua en Portugal, e diso é que vou falar agora mesmo. Exemplo: Rosalía de Castro, poema a Luís de Camões, recollido na Antoloxía Poética, colección Poesía e Verdade, 1885, Guimarães Editores. Podeis ver aquí, desde as fartas ribeiras do Mondego, desde a fonte das lágrimas, que na bela Coimbra as rosas de 100 follas embalsaman, do Miño atravesando as aguas mansas e misteriosas asas de Inés de Castro, a dona máis garrida e a máis doce e máis triste enamorada do gran Camões, que inmortal a fez cantando as súas desgrasas, de cando en cando a cariñarnos ben. Eu non sei que saudades e lembranzas. Lá deu seu fruto a planta abençoada, con sen igual puxanza,
Daqui o xermen saiu, sabe o lantaño e a súa torre dos tempos afrontada. Talvez por iso, ó desditoso, sempre convosco foi o xerme da desgraça. Tú, pobre dona Inés, mártir do amor, e tú, Camões, da envexa empesoñada, pesan dos xenios na existencia dura tanto a fama e as glorias quanto as lágrimas. E que cantaste en peregrinos versos, morreu baixo poder de mãos tiranas. Tu acabaste olvidado na miseria, e hoxe és gloria da altiva Lusitania, ó poeta inmortal, en cuxas veias nobre sangue galego fermentaba. Esta lembranza doce, envolta nunha lágrima, mándate desde a terra, onde os teus foran nados, unha alma dos teus versos namorada. Ben, polo que podemos observar, Rosalía de Castro non só ten coñecimento da lingua escrita en Portugal, mas tamén coñece a súa literatura. Sabe de Camões, como podemos observar por este poema, e tamén sabe da nosa historia, esa referencia a dona Inés, Inés de Castro, é tamén interesante e fundamental para coñecermos a nosa historia. E recentemente ten publicado, ten aí unha canción feita unha cantora galega ou galego-portuguesa, MJ Pérez, podedes pesquisar pola net, ten unha canción que está a falar desta figura tan senlleira, tan importante, Inés de Castro. Mas non vou demorar explicando a súa relación co rei de Portugal do momento e tudo máis. Isto é máis do que coñecido en Portugal. Há rúas con este nome, nomeadamente en Coimbra, con Inés de Castro, e é moito coñecida. E en Galicia, infelizmente, non o é tanto, e a saber por qué. Ben, novamente, outro autor, Eduardo Pondal, o seu famoso Os Pinos, que é o hino galego. Que din os rumorosos na costa verdescente, o raio transparente do prásido luar, que din as altas copas de escuro arume arpado, co seu ben compasado monótono fungar, do teu verdor sinxido e de benignos astros con findos verdes castros e valeroso clan. Non dese esquecimento de inxurio rudo encono, desperta do teu sono, fogar de Breogán. Os bons e xenerosos a nosa voz entenden e con arroubo atenden o noso rouco son. Mas sós os ignorantes e férridos e duros, imbéciles e escuros, non nos entenden non. Os tempos son chegados dos bardos das cidades, que as vosas vaguedades cumprido fin terán, pois donde quer xigante a nosa voz pregoa a redención da boa nación de Breogán. Como podedes ver, como podedes ver aquí, o Pondal ten unha obra moito interesante e debemos lembrar e debemos ver, isto é a edición primeira da súa poesía, e ser aparecese perfeitamente o uso do xota, do xe, etc., que foi deturpado posteriormente por certas persoas e, aliás, o poema ten sido repetido moitas veces e tense perdido algunha palabra que tiña un significado bastante diferente, como é o caso de férridos e duros, imbéciles escuros, porque há persoas que dicen feridos. Non faz sentido. Están os dous sinónimos aí prácticamente, férrido, duro, imbéciles, escuros, que son tamén máis do mesmo, quer dizer. E depois no caso de valeroso clan, non valeroso chan, que há por aí esa variante, mas como digo, pode ser de terse repetido moitas veces na sociedade, moitas veces perdemos esa exactitude das palabras. Ben, e, por tanto, temos que Pondal ten coñecimentos lingüísticos, sabe utilizar o xe e o xota tal e como se utiliza no outro lado do Miño, e non somente iso, mas que a súa obra está tamén inspirada nos Lusíadas de Camões, libro que guarda na súa biblioteca xeo de anotacións
e, por tanto, Pondal tamén ten coñecimento de Camões, da literatura portuguesa. Ben, entramos xa no século XX, na primeira metade, coa máis do que coñecida xeración Nós. Ben, por un lado temos aquí a Vicente Risco, xa a mão esquerda, unha imaxe dele. Vicente Risco e Vilar Ponte teñen relación co saudosismo portugués. Há un relacionamento moito grande con Teixeira de Pascuais. Xa podedes ler o que comenta este. Galiza, un bocado de Portugal sob as patas do león de Castela. As palabras xa están a iluminar, a nos dizer o que se está a pasar coa Galiza, coa nosa lingua, coa nosa terra. E há ese relacionamento entre figuras tan importantes como, xa digo, Vicente Risco, que é o que elaborou ese manual do nacionalismo galego, o Risco que dicía que o galeguismo tiña morto como conceito, pois tiña sido apropiado por esas persoas que querían acabar co noso, e aínda hoxe en día continúan a facelo. Só há que ver os discursos de partidos da direita española que están a gobernar a Galiza e que tamén dicen ser galeguistas, cando, na verdade, de galeguistas non teñen nada, no sentido en que se tiña aplicado antigamente a palabra. E por eso dicía o Vicente Risco que a palabra que se tiña de utilizar era nacionalistas. Tamén é o auxe nese momento, non é, do nacionalismo. Ben, e no caso de Ramón Vilar Ponte que ten feito conjuntamente con Cabanillas esa obra sobre o Mariscal que xa tiña comentado, Pardo de Sela asesinado por Castela. Vilar Ponte escreveu historia versificada por Cabanillas, o famoso poeta, e aí falan novamente de como a Galiza é esmagada, non? E como son asasinados os nosos nobres. E outras figuras tamén importantes son, pois, por exemplo, Castelao e tamén temos a Pedrallo, Otero Pedrallo. Vou ler aquí un par de treitos ou trechos, como dicen en Portugal, a castellana, trechos, treitos. Há hoxe en todo Portugal un ar, un acento, unha pronunciación que xa nos diferencia abondo. Ainda así que os ouvidos galegos extrañen as voces portuguesas, non por iso deixan de ser voces nosas, voces galegas. Só cumpre que portugueses e galegos xuntemos as nosas almas, como están xuntas as nosas terras, obedecendo ao logos que nos formou. Iso, Castelao, sempre en Galiza. Depois, temos Otero Pedrallo. Galicia, tanto etnográficamente como xeográficamente e desde el aspecto lingüístico, es una prolongación de Portugal, o Portugal una prolongación de Galicia. Lo mismo da. Por algo nuestra lengua es la misma de Portugal. A lingua debe voltar a ser a mesma. E como podemos ver, temos que todos eses intelectuais da época coinciden na mesma cousa, nese mesmo achegamento que hoxe en día está a ser xusto o contrario do que debería ser. As institucións lingüísticas actuais odeian Portugal, odeian a nosa lingua alén das nosas fronteiras, e as súas tentativas constantes son apagar palabras que temos en común e elaborar novas palabras ou enriquecer palabras xa mortas, mudando os significados e dando voltas de todos os xeitos posíveis para criaren unha neolingua que as persoas da Galiza aborrecen e desta forma fomentar a súa desaparición. Cando era moito máis alentador isto que estamos a ver aquí. Por iso a nosa lingua estaba nun momento magnífico e con uns intelectuais de altura, non o que temos hoxe en día, infelizmente. Temos moitas carencias e iso percébese e há un desánimo absoluto e total a respecto da lingua galega. Mesmo habendo últimamente bastante movimento nas redes a respecto do galego e como debe ser escrito, que voltan outra vez
esas questões e as persoas teñen interese aínda nestes asuntos que non acabaran de morrer aínda que morreran estas persoas das que estou a falar aquí. Ben, e por último, xa aquí coloco Guerra Civil 1936 como unha marca novamente de absoluta prohibición da lingua galega, mas se alguén quiser ter máis información sobre esta questón da prohibición da lingua galega e de como foran punidas as galegas e os galegos, tendes o último libro que acaba de publicar agora mesmo Carlos Callón. Podedes facer unha pesquisa na net, Historia negra da lingua galega, e acho que dai podereis tirar moitísima información de interese e relevante, aínda que Carlos Callón xa ten traballado anteriormente en questões deste tipo e xa tiña lido algún libro onde falaba destes asuntos e aparecían datas e ideas moito interesantes. Mas pronto, o tempo pasa, este vídeo vai ser longo, que non tiver interese ou ficar cansado que divida e que o vexan varias veces, se quiser. Ben, entramos na segunda metade do século XX, temos a xeración do Seminario de Estudos Galegos, e estou a utilizar termos xa utilizados polo profesor Ricardo Carballo Calero, que aparecen dentro da súa Historia de Literatura Galega Contemporánea, unha obra insuperada, ainda hoxe en día, mesmo polas persoas que viven das subvencións da nosa lingua, nen tiveran capacidade nen tempo para conseguiren facer algo mellor do que isto, como estou a dizer. Ben, Ricardo Carballo Calero era unha destas persoas do Seminario de Estudos Galegos, xunto con outros como pode ser Álvaro Cunqueiro, Bousa Brei, etc. E entón, que podemos comentar aquí? Pois, dentro do Seminario de Estudos Galegos teñen colaborado persoas de fora da Galiza, e por exemplo, un movimento literario que aparece nesta época é o neotrovadorismo, e dentro do neotrovadorismo nen só estamos os galegos, tamén temos persoas de Portugal como Euxenio Andrade, ou no Brasil como Cecilia Meireles e Vinicius Morais, que están utilizando como inspiración esta corrente literaria, é unha corrente literaria que non somente está na Galiza, mas que tamén chega aos outros países que utilizan a nosa lingua. Ben, e depois teríamos tamén a Xerano Mariñas e Ernesto Guerra da Cal, que non aparecen dentro dese Seminario de Estudos Galegos, mas que inclúo, porque Ernesto Guerra da Cal é do mesmo tempo que Ricardo Carballo Calero, ten un ano menos do que ele, Carballo Calero 1910, Guerra da Cal 1911, e teñen tamén moitas conexóns, non tiveran un relacionamento persoal moito intenso, por razóns obvias, porque Guerra da Cal emigrou e esteve emigrado prácticamente toda a súa vida, aínda que nunca esquecendo a Galiza. Podeis ler os seus poemas na antoloxía de Guerra da Cal, que se publicou na Través Editora recentemente, no ano pasado, e que ten poemas como Patria, a Galiza, e é onde podeis ver o grandísimo amor que o poeta Guerra da Cal e profesor nos Estados Unidos lle tiña a nosa terra. Lá traballou moito duro pola nosa lingua, mesmo incluindo a poesía galega en estudos de portugués dos quais el foi fundador. En Estados Unidos, os estudos de portugués primeiros apareceran grazas a el. Ben, e sen máis demora, continuo. E Xenaro Mariñas é un bocado máis vello, mas viveu o mesmo tempo, viveu no mesmo tempo do que os outros dous, ainda que como dicía, non está dentro desta xeración do seminario, non aparece incluído no libro nin nada,
mas quería colocar o nome porque me parece un nome bastante relevante e interesante, e que ten escrito tamén moita poesía e teatro, e ten tamén influencias de fora da Galiza. Ben, como vos dicía, que tiven aquí un pequeno corte que me ligaran agora, e pois e acabando, porque o vídeo xa se está a facer longo demais, quería colocar unhas últimas consideracións da división da nosa literatura, do noso tempo, e desa continuidade entre as persoas que teñen unha ligazón pois forte con da Galiza, con Portugal e o Brasil e outros lugares. Nomeadamente no caso de Ernesto Guerra da Cal, como xa vos dicía, unha figura do máis importante que podemos ter na Galiza e que nos relaciona con todo o mundo. Ten moito relacionamento con persoas portuguesas, brasileiras, americanas. É unha persoa que ten conexións por toda parte, e acho que é pois, unha figura esquecida en parte pois dunha forma premeditada e absurda, que nos está a privar de coñecermos a nosa historia e en parte a nosa lingua. Mas pronto, é o que temos neste sistema e neste mundo en que nos movemos, con as institucións que desde o franquismo nos teñen pois nunha dimensión paralela, onde dicen que lles importa o galego en cuanto se dedican a publicar en castellano e a faceren do galego unha lingua súa, eliminando por un lado, facendo por outro, como tiña comentado, en fin, un desastre. E por outra parte temos aquí o que denominei xeración a gal. Isto xa é algo meu, coloco algunhas figuras importantes como Isaac Alonso Estravís. Neste sentido, o mellor dicionario de galego da historia é o dicionario do señor Estravís, que podeis accesar de forma online, ainda que tamén existiu en papel. O Estravís tivo de facer a súa propia editora porque non lle querían publicar o seu dicionario, porque non estaba escrito como querían os señores da Real Academia Galega. E non vou entrar en todas as injustizas e todas as formas de esmagar as persoas que non opinan igual do que os señores que están aí no poder e que nos queren dar unha liberdade, a liberdade que nos querían dar todos os intelectuais da nosa historia. E entón o señor Estravís aquí ten escrito contos tamén, ten coñecimento obviamente de toda a literatura portuguesa, brasileira, etc. Martiño Montero Santalla, Xosé Luís Rodríguez, outras figuras pois con unha relevancia pois que non podemos nen cuantificar, que apoiaran tamén ese achegamento entre a Galiza, Portugal e o resto de países que falan a nosa lingua, e mesmo desde Italia, no caso do Martiño, etc. No caso de Isaac e de Xosé Luís, tendes tamén a Través Editora 2 volumes con entrevistas que serían como biografía, entrevista destes autores, destes escritores galegos e profesores, porque Estravís agora está aposentado há un tempo, mas foi profesor durante grande parte da súa vida en moitos lugares, entre eles a vila de Ordes, onde moro eu, ou moro de momento, e pronto. E no caso do Xosé Luís tamén profesor na Universidade de Santiago. En fin, pasando xa a ponto final e acabando isto, temos o que eu chamei neste século XXI a xeración de integración plena, porque a norma do galego, as primeiras normas foron establecidas en 1970-1971, moito pequenas normas. Anteriormente tamén tivemos algunhas tentativas de elaboración de normas, 1933 e 36, mas moito fracas. E non é até 1981 cando o Instituto da Lingua Galega consegue ter máis poder do que a Real Academia Galega e establecen as súas normas sen ningún tipo de consenso,
que posteriormente serán modificadas en 2003, que se manteñen até hoxe, tal como estaba nese 2003, e en que lle chaman pois, de consenso, mas o consenso non existiu tamén. É o mesmo caso que o acordo ortográfico en Portugal, non existiu consenso nenhum, e por iso há problemas constantes, escritoras e escritores que non obedecen a ese acordo, e o mesmo acontece na Galiza, a escritores que obedecen ou que as vontades das institucións castellanizantes do ILGA e da Real Academia Galega, e por outro lado temos a liberdade que nos dá o reintegracionismo, e entón eu chamei isto xeración da integración plena, porque o reintegracionismo, como dicía Carballo Calero, foi movendo, aumentando, digamos, mudando a forma en que escrevemos gradualmente, non se podía facer todo dunha vez, e foi, segundo as condicións políticas e demais o permitían, pois foi todo mudando. Obviamente, no caso de autores como o que comentaba, Guerra da Cal, que estaba emigrado, non pasou por esa transición, mas deu un salto cuantitativo e cualitativo. Podemos comparar os seus primeiros libros, Río de Soño e Tempo, o Lúa de Alemar, que son os dous primeiros libros, e comparalos con os últimos de todos, Caracol ao Pôr do Sol, por exemplo, e vemos unha diferenza impresionante, un salto enorme, e tamén podemos reparar en que eses dous primeiros libros foran publicados en Galaxia, xa con NH nesa época, e debemos lembrar que Galaxia posteriormente xa prohibiu que as persoas escrevesen como lles parecía, e non somente Galaxia criou esta censura, mas tamén Xerais e outras editoras. É ser, desta forma, os autores e autoras que non querían escrever nunha forma allea ao seu pensamento e a súa o que eles entendían que como se debía de escrever a lingua, pois foran censurados, como foi o caso do Estrabís, mesmo desde a universidade, onde negaban a validade dos seus traballos, etcétera, etcétera, e non lle querían dar crédito polo que tiña feito, porque non estaba escrito en castellano, quero dizer, en galego a castellana, e etcétera, etcétera. Entón, na xeración de integración plena, considero estes autoras e autores que xa deran o paso completo e chegaran a utilizar as mesmas normas que se utilizan en Portugal, sen facer unha internorma, como pode ser a norma AGAL, e sen escrever tamén no galego castellano da Real Academia e do Instituto da Lingua Galega. Entón, entre estes autores e autoras coñecemos varios deles: Susana Arís, Mario Herrero, Teresa Moure, Carlos Quiroga, etcétera, etcétera, etcétera. E estes tamén teñen como referentes autores de fora da península que falan a nosa lingua: Alberto Helder, Mario Herrero, no caso de Quiroga, profesor de literatura portuguesa, Sarini, María Teresa Horta, Rubén Fonseca, etcétera. Non é capaz de dizer un só, porque para ele son todos, non há unha separación. E para alén disto, da relación que há entre as nosas literaturas, escritoras e escritores, tamén colocar a idea do consumo literario complicado, cunha recesión de literatura aquí na Galiza tan fraca, sobre todo no caso de Portugal. Coloco números da librería Xiranda que me teñen enviado, e temos, por exemplo, vendas da súa librería 20% Brasil, 67% Portugal, 13% Palop, do clube de leitura que organizaran 25% Brasil, 64% Portugal, 11% Palop, e nos eventos que realizaran Brasil 35%, Portugal 55%, Palop 10%. Quer dizer, temos Palop, temos o Brasil moito pouco, vemos deles por aquí, e no caso de Portugal, como está ao lado, pois temos máis facilidade, mas aínda así moito complicada. E colocando xa uns últimos pontos, editora a través, como comentei varias veces, há moitos libros desta editora
que nos permiten coñecermos a nosa literatura e a literatura de fora daqui, libros sobre Fernando Pessoa, por exemplo, se non lembro mal, do Quiroga, da orixe galega, e temos moitos libros que nos relacionan e nos axudan a comprendermos quen somos e como está o mundo e como poderíamos construir mundo. E isto véndese tamén por Portugal, infelizmente non chega ao Brasil. No caso da editora Urutau si chega ao Brasil, mas a capacidade de publicitar e tudo máis é máis complicada, mas é unha editora tamén moito interesante. Se alguén coñecer máis algunha, que coloca aquí nos comentarios para axudar as persoas que tiveren interese. Xa, por último, revista Galia e Palabra Común, podedes ver, aparecen online documentadas a revista Galia e a revista Palabra Común. A Palabra Común é máis ben literaria e a Galia pois ten rexistrada moita cousa, e a Galia é unha revista galega que tamén tiña imensas colaboracións de persoas de fora da Galiza, como podedes ver a mão dereita e colocado aquí por Xoel, con P de Portugal, B do Brasil, P de Palop, tendes algúns nomes de persoas que colaboraran coa revista A Galia ao longo do tempo. En definitiva, en conclusión, Portugal, o Brasil e os países de lingua portuguesa son fundamentais para comprendermos a historia da nosa lingua e para sabermos o que se está a pasar, como se está a controlar a dirección da nosa lingua e como as persoas que deberían actuar dunha forma positiva, mantendo o traballo duro feito por outros intelectuais anteriormente, fica absolutamente isto de lado. É desesperador, é desesperante ver que todo ese traballo que teñen feito para chegar a Galicia e Portugal, porque até pois, o propio Rafael Dieste dicía, non? Cuanto máis galego é o portugués, máis galego é. E poderíamos nomear imensas figuras, bultos de relevancia galegos, e acabaríamos dando sempre no mesmo, ser o único que nos salva da desaparición é o achegamento a Portugal e ao resto dos países da nosa lingua. O contrario é o que está a facer pois a Academia Galega e outras institucións que están totalmente ligadas, como pode ser o Consello de Cultura Galega ou como pode ser o Instituto da Lingua Galega. Qual a solución a isto? Non o sei. Podes por comentarios aí e dicer o que acháis, qual pode ser a solución a este problema. Mas é que a cuestión é que están con un rumo contrario ao que deberían ir. Daí que, por exemplo, Mariñas del Valle, que comentei antes, teña abandonado a Real Academia Galega, porque ele propio dicía que a Academia estaba indo por camiños contrarios aos que debería ser e aos que ele tiña, que eran os mesmos que tiveran anteriormente os outros intelectuais que marcaran a nosa historia. En fin, fica isto por aquí. Grande abrazo a todas e a todos. Vémonos no próximo vídeo, que non sei cando será porque vou estar moito ocupado, mas moito obrigado a todas e a todos por estardes aquí. E nada, estamos chegando aos 500 inscritos. Se chegaste até aquí e tes interese nas cousas que aparecen neste canal, fai o favor, inscrévete, un gosto por aí, e vémonos no próximo vídeo.